Tócache. Ai, espera. 1, 2, 3. Avó! Dime, avó, por que xa non tes idade para xogar con nós? Vouche responder cunha adiviña. É unha historia que sucede hai moito tempo, na Grecia antiga. Había daquela unha criatura extraña. Oh. Mira que és un bicho raro. Tes busto de muller, corpo de león, alas de águia. Quen és? Ti és Edipo, non? Debes saber que son eu o que fai as preguntas. E aqueles que non as saben responder, devoro, son a esfinxe. A esfinxe. Pois a min non me vas devorar. Veña, dime esa adiviña. Cal é a criatura que anda a 4 patas pola mañá, a 2 ao mediodía e a 3 á noite? Un insecto. Unha tartaruga. Unha xirafa. Non é iso. Un bastón. Dime. O bastón. Sí, a túa criatura é o amo. De neno na mañá da súa vida agatuña as 4 patas. Despois de adulto anda sobre os seus pés e na tardiña da súa vida ten o apoio dun bastón. E así son 3. Que me dices, finxe? Ai, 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 ai. Aí o tedes, nenos, eu xa estou na idade do bastón. Pero, avó, por que nos facemos vellos? Porque co tempo o noso organismo fatígase, fai o seu traballo máis a modo e peor. A ver, vedes este corte pequeniño? Pois o meu corpo tardará 10 veces máis tempo co voso en reparalo. E cada segundo miles de millóns de células estráganse, morren e hainas que sustituir. Mira que cousas. No noso organismo hai células que morren e outras que nacen todo o tempo. Sí, pequecha. Mira, a superficie da túa pel, por exemplo, está feita de células mortas. Vostede aínda é moi novo, ten tempo, cada un na súa vez. Ei, pasoume por riba da cabeza. Mire de ter máis coidado. Ai, ai. Sí, son células mortas sustituídas desde o interior. E así é como se renova a pel. Mira, vese ben. E tamén podes ver que che medran as uñas. O cabelo tamén vai crecendo. As feridas cicatrízanche e curan. E todo iso é o traballo que fan as células que funcionan ben. Sen contar o que ti non ves. As reparacións que fai o corpo no interior. A defensa contra microbios invasores. O traballo incesante das células. Ai, o crecemento. Sí, o crecemento. Pero, avó, se as células se reparan, se cambian sen cesar, non hai razón para facerse vello. Xa volo dixen un día, non nos recordades. Co tempo as células repáranse mal, custalles máis dividirse e as nosas células nerviosas que as perdemos cada día a miles e miles non se sustitúen. Iso é facerse vello. Foron pasando os anos, agora sí que vai vello, avó. Ás veces pregúntome como se pode sentir un con tantos anos e con tantas cousas xa vividas. Queda o futuro, meus nenos, estades vós. Un día, cando os meus cromosomas eran novos, uníronse aos da miña muller para fabricar un neno, para fabricar vida. Así eu transmitín o meu testemunho de remuda na carreira da eternidade. Vosos pais continuárona, así pois, vós hai unha parte de min. Despois, co tempo, vós tamén teredes fillos. E eles continuarán esta prolongación, prolongaránnos ata a fin dos tempos.
Si, as instruccións contidas no noso código xenético son inmortais porque se poden transmitir infinitamente. A iso lle chamo o testemunho de remuda para a eternidade. Quero volver, nenos, estou algo canso. Isto non o podemos reparar. Chega un momento no que non se pode facer nada. Hai que cambialo. Faga o pedido dos materiais. Non, ese non o quero. Pero a ver, por que? É un uracilo. Irá perfectamente co seu ADN. Non, dame igual, non o coñezo e non quero coñecelo. Sexa razoable. Que facemos, xefe? Precisan as nosas suministracións para refacer a fábrica mitocondria. Facemos todo o que podemos. Este é material gastado. Nós tamén dicimos que faría falta sustituílo. Diga, mestre, non viu iso? A mitocondria está fora de servizo. Os ribosomas non dan executado as ordes. Que facemos? Ai... Que lle quere? Chega un momento no que a forza de usalo todo se desconxunta. É a vida, iso é así para as células. E os servizos de policía como están? Ei, aí están. Si, eles tamén, evidentemente. E a circulación, os glóbulos vermellos. Ai, a min tamén me vai tocando descansar un pouco, verdade? Ai... Papá, esperta. Os nenos viñeron facerche unha visitiña. Hola, avó, estás ben? Pois co tempo Pobre abuelo. xa non está ben para nada. Un pensa cada vez máis no descanso, no sono, pero non é triste, de veras. O día que me teña que apagar fareino en paz, porque vós, meus nenos, a miña materia, continuaredes existindo. Sabedes que a forma do voso nariz, a cor dos vosos ollos vos veñen en parte polos cromosomas que eu vos pasei? Pois sí, e o mesmo vale para os vosos pensamentos, as sensacións, os sentimentos, así que xa vedes, non é triste. Non empuxedes contra, deixademe subir, non vedes que teño que sair? A ver, ahora, que temos que sair todos. Ai! Si, somos o dióxido de carbono e temos que cederlle o sitio ao oxígeno, non tardará moito máis. Pero por que estades todos aínda aquí, O dióxido de carbono debe eliminarse aquí, no pulmón. Nós ben queremos, pero a respiración non é bastante forte. E non damos saído daqui. Filliña, onde se metería esta nena? Meu pobre Emo, é a ti que non che gusta o dióxido de carbono. Non temos oxígeno dabondo, a respiración é moi lenta, o corazón non bate o bastante rápido. Vide, eses defensores parecen esgotados. Podemos pasar, adiante.
50 latexos por minuto é moi pouco, moi pouco. Alimentación de oxígeno para o cerebro insuficiente. Acelera a respiración e o ritmo cardíaco. Transmitan, urxente. Ai, ai... A ver, apure. Mensaxe urxente do cerebro ao centro nervioso do corazón. Aceleren o ritmo. Pasade de 50 a 65 latexos. Pero se xa estamos en 40. Non pode ser, non responden ás ordes. O músculo non ten oxígeno. Non pode ser, pero hai que aceleralo. Apure! Transmitir ao corazón, urxente! Estou completamente esgotado. Xa non teño enerxía. Non sei se poderei. Ai, a corrente nerviosa non pasa. Acabouse. Por fin vou poder pensar no descanso. Acabouse. É un neno maravilloso. Imaxe de algo amarelo á esquerda. Imaxe de algo máis ben vermello. Un pouco á esquerda, máis ben vermello. Non podo rexistrar iso sen pedir que se rectifique. Faime falta máis precisión. Ben ma poderían dar. Veña, hai que transmitilo, fai falta que aprendan. Desplazarse máis ben á esquerda para coller algo máis ben vermello ou amarelo. É un pouco confuso todo, non? Cremos que un bebé non sabe case nada, pero os seus xenes, dentro dos cromosomas que lle foron legados, téñeno todo almacenado, aprendido, as formas, as cores... Pero a ese neno faille falta un pouco tempo para aprender o que sabe. Veña, transmitide... Como vai a circulación? Auga, auga pura, pídanme a min auga Piden pura. aquí o calcio, calidade superior, para construir e reforzar os osos máis importantes do seu esqueleto. Auga, auga pura, auga clara, pídanme a min auga. Calcio é esencial para os nenos, necesitan todos os osos do corpo. É que me dis da auga? Os nenos necesitan moita auga para eliminar os residuos e que funcionen os riles. Deixen de bloquear a circulación. E déanlles prioridade ás proteínas para a construción das células e todo o demais. Canto movimento, que alegría, mestre? Ai, si, é moi bonito. Unha vida nova que comeza. Hai moito que facer. Si, hai moitas cousas que facer. Educar as defensas do neno contra os microbios, por exemplo. E os nosos amigos da policía? Non, un bebé non ten moitas defensas. E os nosos amigos veñen de visita desde o corpo da nai. Non quedan aquí para vixiar a remuda.
O neno ten que fabricar e educar as súas propias defensas. Educar? Como na escola? Sí, no timo. Ali forman os nosos defensores. Os oficiais da Policía Linfocita, Pedriño e Psi, están aquí cedidos polo organismo materno para protexer o corpo do neno durante os primeiros tempos. Serán os vosos instrutores, xa que debemos formar rapidamente a nosa propia policía. Estafilococo ou coco, temible. Virus da gripe, perigoso. Escherichia coli, bacteria beneficiosa, non atacar. Non, eliminar cocos. Amores meus, que tal? Como estás, filliño? Papá, cando sexa grande eu tamén serei astronauta. Este é o apoxeo do satélite. Cos datos que tedes, debedes calcular a forza de empuxe de saída, o ángulo de entrada en órbita e a distancia percorrida. Na Terra, o corazón envía o sangue cara abaixo, no sentido da gravidade, pero tamén cara arriba, contra a gravidade. Entón, en gravidade, ten que bater máis ou menos rápido. Nenos, acabáronse os exercicios. Mañá é o gran día. Chegaremos á estación de remuda de Arthur e despois, por fin comeza a aventura. Horus. Non está mal, E con propulsores iónicos 100 veces máis potentes cos máis potentes dos propulsores atómicos. Voluntarios pro gran salto? 7, 6, 5, 4, 3... Entón sentiuse un tremor moi grande e nese momento eu pensaba que... Pero que é o que pasa? Estamos pesados, como esmagados. Ai, pero que virían inventar agora, xusto cando estábamos listos para unha infección xeitoxiña? Ui, isto non é posible. A presión interior xa volve ser normal. Pero cuidado, estamos en gravidade cero. Ingravidez total. Apagamos los motores. Entrada en órbita. Hai un momento pesaba toneladas e agora estou aquí voando. Dígame, mestre, que é o que pasa? Non ve que estamos voando? Creo que xa o entendo. Deixaría de actuar a forza da gravidade. Non pasa nada. Pois de veras que isto é moi raro. Voamos como aos paxaros. Presión 1 atmosfera. Ai, que infección tan bonitiña imos facer. Un arrefriado de 7 estalos, hai que dicilo. Estades arrefriados. Iso significa virus. Pero ninguén nos tiña cando saímos e a cabina estaba desinfectada. Vale, imos recorrer aos medios grandes. Contra o inimigo interior, pastillas a base de interferón para activar as defensas. Despois cambien todos de uniforme. Listos. Apertura de trapelas. Desinfección rematada. Enviamos atmosfera. Presión normal 1 atmosfera. Amigos, a estación de remuda Arthur. Xa chegamos.
Mirade, Aí é está. fantástica. Maravilla Va que sí. tecnolóxica. Non fai falta que lles presento o profesor mestre, o maior sabio do noso século e o xefe da nosa expedición. Xa chegastes. As 200 familias minuciosamente seleccionadas para o noso gran propósito, colonizar o espazo e abrir outras terras para a especie humana. Quería recordarvos como chegamos a este punto. Nós, os humanos, non os robots nin os ordenadores. Como sabedes, a primeiros do século XXI comezouse a produción de individuos seleccionados mediante toma de mostras do programa xenético dos doadores seleccionados. Así lograronse os espécimes máis fermosos, os mellores atletas, os meirandes cerebros e tamén suxeitos de condición inferior destinados ás tarefas inferiores. Estábamos coa programación dos homes paxaro, os homes peixe, cando por fallo ou mala fe dos programadores estoupou a revolta contra os ambiciosos, os sedentos de poder que gobernaban. Despois, algunhas mentes científicas preocupadas pola inmortalidade quixeron transferir o contido do seu propio cerebro ás memorias de silicio dun ordenador. A máquina debía ser o corpo eterno da súa mente eterna. Todos oiriades falar do grande ordenador. Foi el mesmo quen resolveu esa cuestión. Volveuse megalómano. Críase a encarnación da sabedoría superior àqueles que o fixeran. Sí, grande ordenador. Ás súas ordes, grande ordenador. Foi necesario facerlle a guerra para desconectalo e destruílo. Somos nós, simples mortais, os que empezamos hoxe a maior aventura da humanidade. Claro, contando cos ordenadores máis potentes ao noso servizo, cada un de nós poderá, en caso de necesidade, mediante a implantación dun chip biónico no cerebro, conectarse a todo o coñecemento do universo. Facer cálculos prodixiosos nun chiscar de ollos. Sí, nós, simples mortais, cunha duración estimada de vida de 100 anos, 120 como moito. Xa coñecede a nosa nave. Cos nosos propulsores iónicos a nosa velocidade será considerable. Pero aínda que chegásemos algún día a alcanzar a velocidade da luz, que é de 300.000 km por segundo, faríannos falta 250.000 anos para percorrer a nosa galaxia e 10 veces máis para chegar a Andrómeda, a nosa veciña máis próxima. Iso equivale a séculos, dúcias ou centenas de séculos serán necesarias para explorar algúns dos 200.000 millóns de sistemas solares da nosa galaxia, para encontrar un planeta habitable. Iso significa que ningún de nós verá o final da viaxe. Ese final será para os nosos descendentes distantes, non hai máis. E ese día darase un gran paso para a humanidade no seu avance. Naves moi grandes atravesarán o espazo para conectar a Terra coa súa conquista nova. Si, ese día seremos o faro do universo. E ese día no que un dos nosos fillos poña o pé no chan dunha terra nova, estaremos con eles. Sí, estaremos alí, presentes nel mediante os nosos cromosomas, transmitidos de xeración en xeración. Os nosos cromosomas, esa prolongación do home cara á eternidade. Voici la vie, la belle vie qui s'écoule sereine. Relevons le défi d'en faire rime à la joie. La vie,